cría muiñeira, moe, moe, cría muiñeira, moera, cría muiñeira, embarca, embarca. Rebuscando nun baúl. Corría o ano 1877 e no seo dunha familia pobre naceu unha nena loira de ollos azuis. Puñéronlle de nome María Xosé, aínda que todos lle chamaban Maripepa. Naquel tempo case ningunha muller ía á escola, por iso ela nunca soubo ler nin escribir. Copiaba as letras pero non sabía o que dicía, mais non era parva, rebulía de ignorancias. Xa cando tiña 10 anos, mandaron a levar a bola á casa dun tío, pois antes cambiábase así o día que se cocía o pan. Ía por un carreiro e deixou ali a bola metida nun saco de enxeo. Apartouse un anaco para mexar e cando volveu o saco tamén estaba mexado. Seguiu o camiño e entregou a bola sen dicir nada. Á volta lembrou o sitio e sentouse ali. De súpeto apareceu un can, que resultou ser o lobo. Pero iso ela ignorou. Seguiu para a casa e aquel can seguiu na de preto. Ao chegar á casa xa era a noitinha. Pecharon a porta, entón o lobo viu. Daquela quedou muda de medo. Decatouse que fora o seu compañeiro e ela non o recoñecera. Logo, que foi moi grandiño, levaron-na de criada aos seus padriños e traballaba solo pola comida. Un día iba con feixe de leña para cantar o forno de cocer o pan e tropezouse cun rapaz. Deu-lle moita vergoña que a mirara como ia vestida. Pousou o feixe para xuntar uns anacos de picote que tiña por saia. Sin pensar, o mozo preguntoulle como se chamaba. Ela, toda roiva, díxolle, e seguiu falando con ela, pois gustaballe a rapariga. Pero ela estaba tan coutada que non atinaba a respostar. Daquela el propúxolle vela outro día, pero ela mandoulle falar cos amos, e así o fixo. De seguida tuvo permiso para cortexala. De camiño a conquistou e casaron. Levouna para a súa casa, pois el tiña mellor vida. Sempre se entenderon moi ben, tiveron 16 fillos. Sempre foron moi unidos, aínda que tiñan distintos caracteres. Pois el era moi serio e ela moi alegre. A Xosé, que así era o seu nome, non lle gustaban as farradas, pero pola contra a Maripepa sí. Entón vía ben que ela se divertise e mandáballe que fora e el quedaba cos cativos. Maripepa ía ás roldas cos seus irmáns. Tiña unha irmá que se chamaba Antona. Era grande, fea e cantaba moi mal. Nunca tivo noivo, por tanto nunca casou, pero era moi ocurrente e por ríase dela mesma. Era rústica de pura cepa. Os sobrinhos mandaban a cantar porque a eles facíalles gracia. Entón cantaba esta canción: Si quieres mandar recuerdos para el infierno, mándalos por mi suegra que está muriendo. Cuando allí llegue el aviso, te mandan el corazón para que le hagas un guiso. Esta nena loira era a miña avoa, que lle transmiteu estas lembranzas á miña nai, a cal me transmiteu a min. Todo o que saibas traspasa aos rapaces, aunque parece que cai nun saco sin fondo. Non é así, eles sempre collen moito. Eu son descendente desta lenda, chámame María Consuelo. Nacín fai 63 anos nun lugar onde vivo, son da Coruxa, Igrexa Feita San Sadurniño. Como podedes comprobar, sempre fun moi aguda para buscar as miñas raíces. En honra a elas fixen este relato con moito deleite. E para rematar, un poema. Camiñante, non hai camiño, faise camiño a andar. Este camiño é moi longo se o comenzas a buscar. Cada persona é un mundo, cada mundo é unha historia. Cada historia está viva se a conservas na memoria. Longos carreiros trepados, lonxanas vivencias e fazañas, quedan tecidas na vida como tecen as arañas. As pegadas que aquí quedan nunca se deben borrar. Para os que veñan despois sempre as poidan atopar. De amores son experiencias pensando